aprender, en principio, a bailar, pero me dá moitísimo medo. No, Porque se me vai dislocar algo. no. ¿No? Tens que facer isto. En serio, Gemma, pero... No, isto no. Isto. tú estás haciendo Porque rollo che vai sexy. Vaiche facer... É que che vai facer falta. Vamos... A tope. Pouquinho a pouco, mira. Dura. Dura. E coas mans que hai que facer? Dura. Dura. E hai que facer así E ahora- frotarse ou algo? No, non te frotes. Non te toques nada. Vale, ¿eh? no toco nada. Ahora que a cabeza. Sí. Dura. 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 Eu xa me perdín con dura. Este Ao era... revés. Claro, eu son... É que ti estás facendo isto. Claro. Tens que ser independiente. E nunca te equivocastes Visualmente. nunha coreografía con unha compañeira? Desto que tes que facer ra, ela fai... É andar a golpes polo palco. Como a golpes? Batirse uns cos outros. Dura. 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 3 veces. 3 duras. Vale, Vale. dura. Cintura, cabeza y 3 duras. Vale. Vamos. Sí, eres jefa. ¡Piche, DJ! Eu que sei, tío, eu estou aquí cubrindo bocos. Eso podemos moitas veces tamén, Tamén, eh? que eu verbeneiro a tope, tía. Teño ganas de sonreír todo o rato. Xa sei menear o cu, xa sei como vestirme, agora só me falta subirme un palco e enfrontarme a un público famento. De música? Non. De filloas. Facendo filloas. Pois facendo fillo. Aquí en Avellá. É o meu choio. E por cantas filloas facedes agora aquí? Aquí facemos de 1000 a 1200 por hora. E a xente come todas esas filloas e Pois oita... ten que non chegan a nada. Ou hai un pouco que levou 24 docenas. Pero para iso? Pois non sei se era pensar por toda a ciudad, por todo o pueblo. Non sei. Eu hoxe estou aquí para transformarme en verbeneiro. Ti sabes moito de verbenas porque andades nas verbenas facendo Sí. filloas e demais. Sí. Que sería o primeiro consello que me darías para transformarme en un verbeneiro de verdad? Comer moitos fillos. Comer moitas filloas? Ten en conta que me... E despois tomar uns bolviños. Tamén? Tamén. Orlando, estou parando a cadena toda. Bueno, aquí agora o proceso é salir, pero que vayan comendo. Xa está. Bueno, moi bo día. Como están? Bien, bien. Comendo cachucha filloa? Sí. Pero xa comeron todo? Ainda non, ainda vamos repetir. Vale, e faceu a segunda volta. Sí. Eu estou aquí porque me vou transformar en verbeneiro, hoxe. E que sería o primeiro consello que me darían a min para transformarme nun verbeneiro? Que teria que facer? Comer. Mais que bailar? Más que bailar, bailar despois. É máis importante en Galicia a música ou a comida? A comida, macho. A comida? Bueno, primero comida. Y luego después la música. Eso va por etapas, ¿no? Pero que te inviten a comer, Si hai música non hai comida na barriga, que vas a vivir a vida? Que ten que ter un cantante de orquesta? Moito movimiento, aunque teña pouca voz, moito movimiento. É máis importante como baila que como É canta. logo, porque sí, hombre. Alegría. A música, pues, alegra moitísimo, vai. Que debería de facer? Igual, vamos así. Pero así vestido, é todo. Así vestido. A juega puro está por dentro. Que ten que ter un cantante de orquesta para ser bo? Ten que beber un vasillo de viño, me pedido, e despois cantar. O da voz que teña é o máis Igual que importante. máis tema. Hai que bailar. Hai que ir a bailar. Cales son as cancións favoritas da xente nas verbenas? Cada un ten o seu. A de Macarena, A de Macarena. Ustedes van bailar despois, ali na... Un pouquinho é loco. Sí. Claro. É importante. Ademais, con amor. Como bailar con amor? Como cando se empezaban as relacións, non? Eu vou subir ao escenario despois a bailar. Queres subir vostede comigo a botar unha peza? Se non estuvera coxa, sí que bailamos. Tes algún paso favorito? Paso doble. Paso para diante, paso para A atrás. ver, sí. No. Ah, só dá vergonza, daquela non baila tanto. Claro, como non son unha muller guapa, non queres saber nada. No, claro que non. É por eso, daquela. Esto despois síguese todo o día. Comer, beber, bailar e así, No, non? de ver, no, que pues nada borrachos onde bailamos. Bo, igual bailase máis. Sí, cas patas atravesadas a cucharo, co cono chao. Eso é viño. Igual tiña que tomar, porque estades todos animados e... Probo o viño. Bebe. Bebe, Trae non? un vaso, bebe. Está sin probar. Orgullo dareu. Exactamente. Salud. Salud, señores. Salud. Salud. Traballo,
Canto viño hai que beber para estar metido na verbena? Mínimo 2 botellas por barba. Non che chega, por cantar nada. Pero como non me chega. Non, es que me ten... Vai cantar o viño, en lugar de... Pero é igual, o que ten que cantar é o viño, amigo. Pero si xa bailas ti solo non fai falta que te toquen nada. Hai que ter alegría, non? Para que menos desto un pouco non colles de alegría. Unha botella non dá para nada. Xa me sinto un pouco mellor, Verdade? Home, isto é outra cousa. E isto é unha parte da energía moi boa. O viño. O viño. Mellor co caleite, Home, leite amanhã, pero despois... Pois o viño, non? O viño. Xa tomei así, 2 chupiños pequenos, xa estou medio mareado. A modo. Ela. Oi, pues entonces quedache moito ainda, Por aprender. Quedache moito por aprender. Moito tempo de verbena por 2 aprender. botelliñas é cando un empeza a entrar en calor. Pois vou mirar a ver se me sigo inspirando daquela. No, ti... Isto é o que me inspira. Ese é o que te inspira, amigo. A partir de aí da igual. A partir de aí, va. Aí vou. Vale. Salud. Nos escoita. Tiña que falar contigo case non... Como estás? Muy bien. Berrando un montón. Hay que berrar moito. Hai que berrar moito. No abre venas, sabes que tens que vir sempre a berrar. Sempre se berra nunha verbena. Sempre se berra. Pero máis a xente ou vos? Bueno, a veces cos cantantes berramos máis que a xente. Dicíame antes que era máis importante bailar e ter alegría que saber cantar. É verdade isto? Sí, hai moita xente pois que non canta moito, pero ten esa chispa, ese Esa algo chispa, que esa alegría. engancha a xente. E tamén pode ser guapo como nós. Efectivamente, unha mellor. Hai algún tipo de quencemento para aí salir á escena? A ver, eu que sei, estirades, nada. Pois eu bebín viño, con Sí. filloas. E ahora faime falta... Fache falta cantar. Vete por aí. Vamos fai. Xa verás, vamos a cantar que nin Dios. Xa fixeches a entrevista ahora con micro na man. Vides con el de serie, non? É porque te habitúas, sabes? Sabes tú, sabes facer truquitos, algún truco? No, de- no, no. Nada. A veces que intentei a escarallar o micro son moi caros. Eu quería algún truco, Toma, non vaya vou facer nada, pero... Que a min gustame cando... Bueno, eso podese facer. Eu que quería é a chaqueta de luces que xa estou eu... Pasa que a miña vai che quedar un pouco grande. Pues igual, hombre, unha maravilla. Sí. Sí, oh. Está moi fría, Que maravilla. Isto é bravo, até de abaixo vexe moi bonito, pero cando colles dis ti, carallo, traballou o rapaz. Sí, hostia, sí que traballaste, sí. Está mollada esta chaqueta. Esto es para estar para unha autopista e se estropea o coche. É que claro, é un XXL. Vou bailar xa, mira. Anda, bueno. Pero estás cantando Tengo el alma en pedazos e estaba bailando como Tom Jones. Ah, xa descubriches o que estaba facendo só cun movimento. Sí, tú fíjate ti, Era Charlton Banks, Ese. Pois eu que fago? Espero que me avises ou Sí, que... é un momento que empeza a canción, vou te chamar. Vale. E vou te presentar pro público. Ahí va, delante. Vas cantar. ¿Qué pasará de misterio? Ahora. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Dale una mano para arriba. La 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 David Perdomo. Esta gente maravillosa. Muchas gracias. Me llevo micro. Un placer, sí señor. Futuro cantante de verbena, yo te digo. As imaxes que van ver a continuación poden danar algunha sensibilidade. Iso sí, calquera semellanza coa realidade é pura coincidencia.
De todas as especies que conviven na nosa paisaxe galega, hai unha especialmente celebrada polo resto dos nativos da zona, os verbeneiros, que espertan nas súas covas logo de 8 meses de hibernación para alegrar coas súas tonadas e cánticos a tempada de verán neste recuncho do Atlántico. Que pasa, xente? Son Camilo Ouro, cantante, coreografista e cantante do dueto de Laracha, Sal de Frutas. Oxe, espertamos xa do noso sono invernal para estar con todos vos facendo as nosas cancións, as nosas tonadas, facendo as vosas noites máis felices nesas vosas vilas de Galicia que tanto gustamos de ver, de visitar e de estar con vos. Esta canción chamase Un paseíto para toditos. Gracias, Corcubión, por estar con nos. Estamos 8 meses durmindo, hibernando, na nosa cova. E a partir de aí xa saímos para 4 meses. Darvos felicidade a todos vos nas nosas vilas. Como este seguinte tema, para bailar achegadiños a vosa moza. Frotade o ceboleto, non vos olvidedes. Chámase Pachanguita Sideral. Dan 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 garan garangu. Garan garan garangan. Garan garan garangan. Gangan garanga. Si uno dos. Si uno dos. Si uno dos. Si uno dos si. Pa, petaca. Bodegón. Hay que probar los micrófonos. Importante probar los micrófonos para o que a nosa laboura, non? Da música con todos vos cando cantamos.